Eu creo que eu sei desollar, non? Desollar, quitarche o mal ollo ou esas cousas, mira. Porque nos teñen pasado cousas co ganado. Unha vez aquí compramos unha vaca e pasou un veciño, estaba arando o meu cuñado con ela e dixo, "Ya compraste xa de novo?" Eu dixo, "Sí." E parece que se che foi ben, sí. E marchou o señor e a vaca non volveu a dar golpe. Tirándosele para un lado, tirándosele para outro, non volveu a... E veo un veciño e dixo, "Para que se chamala eu." E non foi posible, tirábase hasta para outro lado da lata dorada e se tiveron que ceibela. E chegou aquí e metémola no sacuara que hai aí e estaba así mirando para arriba. Nin comía nin nada. Chamei a unha veciña aí do lado que desollaba e dixo, "Onde desollar a vaca, a garbosa, porque non sei que lle pasou." Eu sacara incluso a ver se facía e nada. E veu desollala e puxose normal a vaca. E a min deses casos teñenme pasado moitos,